Imos ver hoxe un fular de bambú da marca Boba, é un fular elástico, co cal vai super ben para bebés que vayan nacer no verán. O primeiro que facemos é colocar, como vedes, a etiqueta marca o centro, coloca no centro, máis ou menos a altura do meu peito, e paso unha banda por cada ombro, tendo cuidado sempre de que me quede do dereito, que non me quede do revés, vale? Vese claramente o dereito e o revés dos fulares, así que tendo esta precaución, o que fago é unha banda central colocada máis ou menos á altura do meu peito e dúas bandas cruzadas na espalda que veñen polos meus ombros. Unha vez aquí, o que fago é coller o bebé. Este é un nó que a nos gusta moito para o verán, porque é máis fresquiño, porque non vai o bebé coas tres bandas sobre o corpo, senón que soamente leva unha, pero leva tres bandas de suxección, co cal vai vos e el completamente seguros, vos levades a sensación de seguridade que vos dá sempre un fular e el vai perfectamente axustado, vale? O primeiro que facemos é traelo máis ou menos á altura dun bico, bascular a súa pelvis, é a postura natural que ten un bebé recén nacido, vale? Coas súas perniñas en forma de M, a súa espalda curvada, e subimos o fular por toda a súa espalda, máis ou menos hasta aquí. Podemos subir un pouquiño máis, neste caso, vale? Máis ou menos que nos quede por un dediño ou dous por riba das súas orellas. Unha vez feito isto, o que facemos é que este sobrante que nos queda o metemos entre o seu corpo e o voso, vale? Fixadevos que eu podo traer un resto dese fular por aquí. E agora temos que axustalo. Temos que axustar o fular sobre o bebé. Normalmente, os fulares elásticos axustámolos, colocámolos sobre o noso corpo antes de colocar o bebé, anudámonos e despois colocamos o bebé. Neste caso, para conseguir un pouquiño máis de frescor, pois ímolo facer así, vale? Unha vez feito isto, fixadevos, esta é a banda que queda máis pegada ao meu corpo, é pola que vou empezar, fago un pequeno tirón e agarro. Fago o mesmo co outro. Tiro e agarro. Dadevos conta, como vos digo, que este é un fular moi elástico que ides necesitar axustar bastante, que é un bo entrenamento tamén para as familias que pensedes na posibilidade de portear con fular tecido, porque é máis sinxelo de axustar que un fular tecido, non é necesario ir facendo punto por punto, aínda que podemos facer, vale? Que sería dende aquí ir traendo punto por punto a tensión de forma que eu, cada banda que vou tirando, aquí non se aprecia, a veces apreciase moi claramente porque cando son de tiras de cores, pois sabemos, cando tiramos de unha, sabemos o punto da espalda na que estamos axustando, vale? Pero pensade que cada vertical que axustades, estades axustando unha horizontal, vale? Así que dende aquí poderíamos ir facendo deste xeito o axuste. E unha vez aquí, está a altura dun bico, vou pasar polas súas corvas, por detrás das súas rodillas e por debaixo do seu corpo. E vou no traer aquí diante, podedelo atar adiante ou atrás, podedes despois repartilo do xeito que queirades, do xeito que vos sexa máis cómodo, vale? Dadevos conta. Por aquí. Non fai falta que apretedes demasiado sobre o voso corpo, vale? Pero sí que é importante que
estea ben tensiño. Dademos conta que ao ser elástico todo el, senón irá perdendo tensión en algún punto. Como sabemos que o bebé está correctamente axustado? Está a altura dun bico. Se eu me inclino para adiante, non se separa do meu corpo. Se o bebé quedase dormido, poderíamos tapar a súa cabeciña coa banda. Se non fixese moito calor, poderíamos estender as bandas sobre o seu corpo. Primeiro, a que está máis pegada ao seu corpo, que é esta, ben estendida, e despois a outra. E aquí estaría.